Nos últimos 10 anos, 216 mil persoas con idades comprendidas entre os 16 e os 54 anos tiveron que marchar de Galiza para topar traballo noutras terras. Mozos e mozas menores de 30 anos que teñen que deixar a súa terra, 80 mil. As familias fan un esforzo grandísimo porque eses fillos e esas fillas teñan mellor formación que eles. Os propios mozos e mozas fan esforzos personales e logo facemos que toda esa xeración vai a facer máis rica Londres, Berlín ou por toda Europa e noutros lugares do mundo. E falamos sempre do baixo índice de natalidade e teremos que poñer medidas para mañalo, pero de nada valerá se logo botamos as mozas e os mozos fora deste país. Faremos unha moción que intentaremos que chegue a todos os concellos. Faremos un manifesto, vídeos, charlas nas universidades e noutros lugares. E remataremos xusto dentro de 2 meses, o día 14 de decembro, que queremos chegar a todas as vilas ou cabeceiras de comarca con esta campaña. Dicindo que queremos traballo digno na nosa terra, dicindo que non marchamos, que nos expulsan e que precisamos acabar con este gravísimo problema. E nos diriximos aos concellos e tamén ao Parlamento de Galiza, que é verdadeiramente quen ten esa posibilidade de outras políticas que fagan do emprego de calidade un dos seus objetivos básicos. Ben, pois iso que pareceu sempre unha lacra, como se se tratase dun castigo bíblico que padeceu desde sempre o pobo galego, que é a emigración, creemos que basta xa.